Estou de novo aquí con Guido. Que te pareceu o vídeo sobre os de Lucus? Moi ben. A min gústame moito que se fale do Ardelucus porque, dunha maneira, tamén nos recorda que Lugo é presente e futuro. Ainda sendo unha festa histórica, é unha festa que, sendo moi nova, xa é festa de interese turístico internacional. Isto é un logro moi grande para Lugo. Hai menos de 20 festas de interese turístico internacional en Galicia e o Ardelucus é unha delas. Así que a muralla e Lugo son pasado, pero tamén futuro. Viche, é que me ría que isto merece un aplauso, por favor. É que tamén gracia porque calquera diría que és guía turístico de Lugo. Calquera diría. Porque aparte ti, fai non moito, fuches escollido como lugués do ano, non? Sí, no 2020, sí, efectivamente, sí. Que significou iso para ti? Iso para min foi das mellores cousas que me pasaron, aparte foi a sorte de, sendo os meus pais maiores, poder compartir ese momento con eles, foi moi especial para min, bueno, velos felices a eles, non? De verme ter ese premio sendo novo, porque tiña 35 anos, 34, 35. Un pollito. Sí, agora teño uns poucos máis, 39 teño agora, pero... Cuidado. Pero si esta etapa de Lugo, estes 10 anos que levo como guía, moi emocionante. Pois imos ver este vídeo, un segundiño. Let me go. I don't wanna be your hero. I don't wanna be a big man. I just wanna fight with everyone else. Your masquerade. I don't wanna be a part of your parade. Everyone deserves a chance to walk with everyone else while holding down a job to keep my girl around. Maybe É que unha das cousas que máis destacamos todo o equipo de Morra o Conto cando fomos ata Lugo é que todo o mundo nos falaba tan ben de ti que dixemos é que a persoa homenaxeada por parte de Lugo ten que ser Guido Guía, así que temos estas flores para ti, onde está. De verdade, é unha gozada escutar como todo o mundo solamente ten palabras positivas e de amor e de cariño para ti. Bueno, esto, moitísimas grazas, a verdade que me emocionei un montón, non o agardaba para nada. Eu síntome moi afortunado porque traballo facendo algo que me encanta. A vida levoume a elo porque, aínda que estudei turismo, estive en moitos sitios e demais, pois o que levo facendo nos últimos anos foi xurdindo, porque eu nunca na vida pensei ser autónomo, acabei sendo autónomo. Ánimo. E sendo autónomo, pois resulta que cousas que me gustaba facer, pois como ensinar os murais de Lugo ou levar a xente pola natureza de Lugo, polos bosques arredor, polos ríos, pois resulta que a xente lle atrae, eso para min é felicidade pura. Para celebrar isto, se che parece, imos dedicar unha canción ou varias á muralla de Lugo. Pareceche ben? Estupendo. Pois temos aí as nosas amigas a Casa do Zoqueiro de Guitiriz.